Pois benvidos, sexan benvidos a unha nova edición do Salón do Libro Infantil e Xuvenil que neste 2018 cumpre 19 anos de historia. Hoxe, dende o canal Rías Baixas, quixemos colarnos nunha mañá deste salón, o que asisten diariamente varios centros educativos de toda a provincia. Unha vez que chegan ao salón, unha guía ou un guía son os encargados de realizar unha achega aos contidos desta edición. E nada, intentar que lle entren as ganas de vir, sobre todo no fin de semana, que é onde máis poden disfrutar eles solos de cada espazo, e da lectura e de todo eso un pouco. Uns contidos moi ben valorados polos asistentes. Moi ben, moi bonito e que vou disfrutar del o fin de semana. É moi bonito e ten moitos contos sobre as mulleres. Está chulo iso? Sí. Sí? Bueno, está bien. Sí. La fin de semana voy a valorar venir aquí. Pues moi guai, es moi bonito. É un país convidado, México, moi doado de achegar os máis pequenos da casa. Sí, a verdade é que a min persoalmente encántame, a cultura mexicana, penso que ten moita cor, moita luz e sobre todo para os rapaces é moi bonita. Este ano, bueno, hai unha película que se chama Coco e que todos a teñen na cabeza, de verdade é moi fácil interactuar con eles porque coñecen moito de México, é moi bonito. A min gústame moito personalmente. Esta mañá tivemos a oportunidade de falar cunha contacontos mexicana quen dixo que esta experiencia está sendo moi positiva. Genial, muy organizado, todos los niños saben a lo que vienen, están ilustrando, están haciendo plástica, están escuchando cuentos y además participan en ellos. Es como una organización del lenguaje, una fiesta del lenguaje perfecta. O seu papel é o de achegar os relatos tradicionais mexicanos con finais inesperados, unha lectura que sorprende moito entre os máis pequenos da casa. Pues hoy estuvieron sorprendidos porque no se esperan los finales trágicos o los finales mortíferos de los personajes, no son los finales del cuento clásico ordinario, pues. E para os protagonistas desta cita, os obradoiros e as mulleres de conto desta edición están entre os seus puntos preferidos. Pues mirar los trabajos que hicieron todos los coles y el obradoiro y todos estos libros de mulleres de conto. Pois os fíos que hai por aí. A decoración. Sí, a decoración. Os fíos, como dixo Nara, os monitores. Cando ven os monitores? Sí. Sí. Cando subimos a pintar máis os fíos. Cando fixestes os obradoiros? Sí. Ah, amigo, que estivetes pintando os fíos, polo que vexo. Sí. Os fíos, los obradoiros. Los cuentos. Están chulos? Sí. Sí. Y también los obradoiros. A decoración e os libros das mulleres e así. Xa o saben, ata o 29 deste mes de abril poden desfrutar dunha nova edición do Salón do Libro Infantil e Xuvenil no Pazo da Cultura, cun sinfín de actividades para toda a familia.